O voceiro de Marea, Luís Villares, e a deputada responsable da área de Benestar, Paula Vázquez, achegáronse ata Boiro para manter un encontro cun grupo de veciños que reclama dende hai tempo a construción dunha residencia na localidade. A xuntanza realizouse a carón da finca do Pazo de Goiáns, lugar precisamente no que o Executivo local pretende construir esta infraestructura, pero con fondos privados, algo co que non están de acordo. Como alcalde de Boiro, en lugar de arrouparse co resto da oposición e arrouparse tamén de todas estes homes e mulleres, e ir á Xunta a solicitar que se construa unha residencia pública no noso concello, sin embargo, prefiera negociar as necesidades dos nosos maiores cunha empresa privada. Estamos falando de xente traballadora que traballou na conserva, de xente mariscadores, de mariñeiros, ese é o perfil de xente do noso concello e, dende logo, pois accederon a unha residencia privada é imposible para todas estas persoas. Hai que ter unha residencia pública con todas as terapias xestionada de xeito público, é dicir, non buscando o lucro privado, senón o benestar da maioría, e por iso pois cremos que habendo ademais terreos a disposición, habendo unha demanda social importante, un respaldo social, pensamos que unha residencia para toda a comarca en Boiro pois é unha dotación moi importante. Precisamente, Marea ten intención de levar ao Parlamento unha iniciativa que recolla a construción dun centro residencial para a terceira idade na localidade, dando así cumprimento ao acordo plenario aprobado pasado ano, e tamén ás máis de 2.700 sinaturas recollidas que avalan esta solicitude. Vimos que estuveron recollendo firmas, nesas firmas eran claros a hora de decir, hai unha moción que o ano pasado demandaba unha residencia pública para Boiro que tuvese carácter comarcal, porque a área non se restrinxe aos 20.000 habitantes do concello, sino que abarca unha área de toda a península do Arbanza de aproximadamente 100.000 habitantes. As iniciativas van encaminhadas a facer que esa moción se cumpla, é dicir, a que se construa